Trátase dunha das actividades consolidadas dentro da programación deseñada pola Concellería de Cultura para o verán, que chega este ano a súa 8ª edición. O Festival Noia Jazz desenvolverase os próximos 17 e 18 de agosto, na Praza do Cantón. O primeiro día tocarán Tato Vázquez Trío e Alfonso Calvo Sextet, e o segundo día actuarán Illás Grupo Vocal, Rainal Colón e King García Trío. King, que é un pouco que se encarga do apartado musical, a persona que convence a moitos dos músicos que teñen uns cachés moitos máis altos e sempre tira de ser amigo, e nós o queremos agradecer porque seguro que un festival deste estilo, se temos que pagar todo o que valen ou contratalo pola nosa conta, pois sería moito máis caro ou quizá inviable. Si temos claro o que queremos do festival, que sempre o formato que temos son de 2 días, que se vai mezclando un pouco máis o jazz clásico con algo que tamén pode chamar a atención ao curioso, que podes ver, por exemplo, como é jazz, que son 4 chicas que cantan e que pode quedar moi ben. O director do festival, King García, destacou o seu alto nivel musical, con figuras consagradas deste tipo de ritmos a nivel internacional, como é o caso de Rainal Colón. Temos a un dos mellores solistas e dos noveles de Europa, que é Rainal Colón, que é un trompetista hispano-francés, bueno, moi juvenil, estuvo, bueno, por dicir algúns dos nombres cos que traballou, pois Nicholas Payton, Murger Miller, Al Foster, son grandes do jazz, dos primeiros, sendo un rapaz moi novo, con 37 anos ou 38 anos. Estuvo tamén a xira de Manu Chao, ten traballado con xente de todo tipo, con Perico Sambit, con Carlos Benavent, cos grandes do jazz de aquí de España. Dende a organización quixeron agradecer tamén ao artista local, o pintor Beiras Manteiga, a súa colaboración, unha vez máis desinteresada co festival, o ser el o creador do debuxo do cartel.